no Monte do Gato temos unha paisaxe indómita, pero ao mesmo tempo foi domesticada polos primeiros agricultores e gandeiros que tivemos na comarca. Temos un patrimonio arqueolóxico, sobre todo tumular, dentro adoitaban ter ou non, hai casos que non, dólmenes non vamos ver ningún, porque os esteos dos dólmenes leváronse para construir, buscáronse tesouros, pero quedaron os túmulos, grandes túmulos cunhas concentracións, ás veces sobranceiras moi importantes a nivel galego. Non son muiños de vento porque non trituran nin moen nada. Xeneran electricidade. Claro que o precisamos, pero non así, non así. Hai que darlle pois outra volta. E o que está claro é que esta é unha forma pois de empoderarse e que a xente e que a sociedade recupere co coñecemento algo que é de seu, que lle é propio. Ademais, de unha forma pois moi bonita. Eu estou seguro, como xa pasou, que o roteiro pois vai ser moi bonito, que vamos ter pois unhas vistas moi chulas, que o patrimonio arqueolóxico vai ser tamén excepcional e que a paisaxe vai ser tamén boísima. Vamos ter tamén grandes axudas neste tema, non? Pois que figure tamén aí Fernando, que ten moitísima experiencia, pois é unha seguridade total e absoluta. Confirmar o que dixo Antón de que as vistas son magníficas, porque realmente se domina unha panorámica moi ampla de toda a bisbarra, desde a Coruña até Ferrol, en fin. Entonces, simplemente por eso xa paga a pena visitar o Monte do Gato. Para min tamén é unha maneira de despedirme do Monte do Gato no sentido de que cando fagan eses parques eólicos o Monte do Gato vai perder bastante encanto para min, porque foi un monte que eu percorrí moitas veces buscando rastros de lobos e atopeinos, porque en tempos había lobo por ali, e tiña ese, digamos, aire salvaxe, unha zona afastada dos núcleos de poboación nunha bisbarra como a nosa, que ten unha densidade de poboación moi alta, onde podía un disfrutar da soidade e do silencio.